Bos días, amigas e amigos. Eu tamén, como Rosana, quería falar con vos de pé para decirvos dúas cousiñas moi importantes. Sabémolo todas as que estamos aquí, tamén os homes que están hoxe connosco, que as mulleres xogámonos moito nas eleccións do 20 de novembro. O 20 de novembro hai unhas eleccións nun contexto de crise económica, unha crise económica que está provocando na práctica un afondamento ou unha profundización das desigualdades e tamén das injustizas. Lóxicamente, nós as mulleres non queremos pagar as desfeitas económicas dunha crise que nós non provocamos. Por tanto, as mulleres témonos que poñer nunha actitude de loita e unha actitude, digamos, de compromiso de que nós non queremos de verdade que a crise económica nos faga perder dereitos que conquistamos nestos últimos anos. Por tanto, temos que ter un papel activo, un papel, dende logo, de compromiso e de forza, de non permitir que a crise económica, baixo esa disculpa da crise económica, as mulleres perdamos conquistas e dereitos que conquerimos nos últimos anos. A educación sabemos, por suposto, que é unha peza básica na sociedade do benestar. Tamén é unha peza básica no futuro, para o futuro, na sociedade do coñecemento. Pero é certo que a educación tamén é unha peza básica para nós, para as mulleres, porque, dende logo, se queremos afortalar un novo rol das mulleres na sociedade, a educación ten moitísima importancia. Eu, como profesora e como nai, digo-vos que son moi coñecedora en primeira man da importancia de ter un ensino público de calidade, un ensino público que teña unha dotación de medios humanos e de medios materiais eficaz e que fagan efectivamente un ensino que nos permita traballar na igualdade. Por eso, dende o BNG, estamos e apostamos por unhas normas legais que impidan o que está sucedendo moitas veces, e é que haxa axudas públicas, que se perciban axudas públicas, que haxa concertos educativos con colexios privados que están facendo a segregación de sexos dos nenos e das nenas do alumnado en función do seu sexo. Tamén queremos, dende o BNG, prohibir que haxa comunidades autónomas e gobernos do Partido Popular, como a señora Aguirre, que fai bonificacións fiscais, que fai reducións no imposto sobre a renda das persoas físicas, para que as familias que teñen un nivel de renta moi elevado, por riba da media, e que levan os seus fillos a colexios de élite. Se decimos isto da educación, non menos certo é o papel da sanidade. A sanidade pública, por suposto, que ten moito que ver coas mulleres. Por eso, dende o BNG, defendemos a sanidade pública por varias razóns. Unha delas é porque nós, as mulleres, moitas mulleres na práctica, estamos sendo cuidadoras a tempo parcial no fogar, na familia. E, por suposto, calquer retroceso que haxa en materia sanitaria neste país, na sanidade pública, pode nos convertir o día de mañán en enfermeiras a tempo completo no fogar. E as mulleres non queremos ese rol na sociedade. Queremos outro rol as mulleres e, por tanto, queremos unha sanidade pública que garante que o noso papel na sociedade non vai ser de cuidadoras a tempo total. Por suposto que na sanidade hai outro tema moi significativo, de moita trascendencia para a vida das mulleres. Sabémolo no BNG, elevamos moitos anos no BNG apoyando o dereito ao aborto para as mulleres. Un dereito que, por suposto, non estamos dispostas as mulleres do BNG, tampouco os homens do BNG, e a sociedade e as mulleres que, sin ser do BNG, levaron moitos anos detrás con un esforzo importantísimo para ter o dereito ao aborto as mulleres. Por suposto, non imos a consentir que haxa políticas como a da Secretaría Xeral de Igualdade, que vende conceder 91.000 euros as asociacións e as organizacións que fan da loita contra o aborto a súa sinal de identidade. Por eso decimos que a sanidade pública debe garantir e que ten que haber un hospital público da rede pública en todas as áreas sanitarias que garanten que toda muller que teña e que queira exercer o dereito que lle concede a lei a abortar teña ese dereito e non sexa na práctica unha, digamos, unha quimera para as mulleres que non podan exercer ese dereito a abortar.
Eu digo que os gobernos actuais e os futuros do Partido Popular son neutrinos, esas partículas que queren viaxar ao pasado. Nós queremos decirlle aos neutrinos que van a atopar as mulleres con firmeza, as mulleres do BNG, pero tamén as mulleres que, sin ser do BNG, apoyan a educación e a sanidade do futuro e da igualdade, e que non conten con nós para esas viaxes cara atrás. Non imos estar con eles, non imos estar aí. Moitas gracias.